O presidente da Deputación vende asinar ante notario a compravenda dunha nova parcela no polígono industrial da Gándara, no concello de Friol. Trátase da número 11, que foi vendida á empresa Daniel Santos da Blanca, dedicada á reparación de maquinaria, por un importe de algo máis de 33.000 euros. Ca formalización desta nova operación, a institución provincial ten vendidas, a día de hoxe, 30 parcelas das 55 existentes. José Tomé subliñou o feito de que a ocupación no parque empresarial friolés supere xa, por tanto, o 50%, co que se reflicte que a Deputación contribúe ao asentamento de novas empresas e o impulso da actividade económica na nosa provincia. O polígono da Gándara conta cunha superficie total de arredor de 91.000 metros cadrados de solo urbano industrial, dos que uns 38.000 permanecen dispoñibles para a implantación de novos proxectos empresariais. Esta infraestructura continúa a consolidarse como un espazo estratégico para o desenvolvemento económico e industrial da comarca pola súa situación privilexiada, preto da cidade de Lugo e ben comunicada con outros puntos da provincia. No resto dos parques industriais que xestiona a Deputación, a disponibilidade é de 12 parcelas no polígono de Baleira, 16 en Cospeito, 17 en Paradela e 3 en Begonte, mentres que no de Chantada xa están todas vendidas.